O Concello de Chantada prevé asinar para o ano 2015 un convenio cunha protectora de animais para a recollida dos cans que habitualmente aparecen perdidos ou abandonados no municipio, que pasan os 20 días establecidos polo protocolo nas instalacións construídas recentemente polo Concello para albergalos durante o tempo de rigor. O Goberno local informou que deberá agardar o vindeiro exercicio económico para asinar este convenio coa protectora para poder incluir esta partida nos orzamentos. A problemática dos animais domésticos prolóngase dende hai tempo en Chantada e son moitos os veciños preocupados pola xestión destes aspectos, pero non tan só pola cuestión dos animais que aparecen perdidos. O PSOE levou ante o Pleno unha pregunta arredor da ordenanza municipal que estaría a elaborar o Concello con respecto ás mascotas. Non é nin a segunda nin a terceira vez que levamos a pleno o tema das ordenanzas das mascotas. Entendemos que é un tema tamén prioritario nesta vila, non somente para facer ben as cousas e para mellorar a calidade de vida dos animais, dos donos dos animais, senón tamén daqueles que non teñen mascotas. Estamos vendo situación de excrementos pola rúa, de xente que non é moi cívica á hora de pasealos ou de respetar as zonas onde non deben ir. Bueno, pois todo isto ven porque non hai unhas ordenanzas e vamos insistindo neste tema moitos plenos. A voceira dos socialistas chantadinos na corporación tamén se referiu á preocupación polos cans perdidos e á voluntariedade e sensibilidade de moitos veciños en apoiar o cuidado destes animais. Bueno, pois houve xente que nos parou na rúa tamén, que nos pediu que nos interesásemos polo estado dos animais, daquel recuncho que teñen habilitado ao lado do campo de fútbol para mantelos, non? O certo é que, insistimos, se isto estuvese regulado como tiña que estar, todo funcionaría moitísimo mellor, non? E ademais nos consta que hai moita xente na vila interesada en colaborar, comprando pienso ou axudando nas tarefas de coidar os animais. Pero, bueno, non podemos caer en deixar que se ocupen os veciños. O alcalde ten que tomar cartas neste asunto.